As festas do verán de Castiñeiras arrancan este venres 22 de agosto e estenderánse ata o domingo 24. A programación inclúe misa, procesión marítima cun catamarán, a tradicional xardiñada e actuacións musicais. O venres 22 de agosto comezan as festas de verán en Castiñeiras, un evento que se estenderá ata o domingo 24 cunha completa programación para todos os públicos. Na presentación, o concelleiro de Festeixos de Ribeira, Fran Suárez Puerta, fixo un chamamento á participación e anunciou algunhas das actividades destacadas, como a tradicional sardiñada, procesión marítima, festa da espuma e moitas actuacións musicais. Convidar a todo o mundo a que disfrute destas festas en Castiñeiras, que dentro do que ven sendo agosto son as últimas das parroquias de Ribeira. Nos queda Oleiros, pois xa sería en setembro, e polo tanto animamos a todos os veciños a que vayan a Castiñeiras, disfruten en familia e poden pasar un bo rato este fin de semana. Entre as novidades desta edición, destaca a procesión marítima, que contará co apoio dun catamarán de 120 prazas, o primeiro que se emprega para este evento. Para isto, repartiránse unha serie de tickets na propia igrexa do lugar. Bueno, pois temos ese catamarán en Castiñeiras, o Día do Carmen, de 120 personas. O catamarán é de 150 plazas, pero eu sempre por estabilidade, sempre quero restar unhas poucas pola seguridade de todo o mundo. Vai haber 120 tickets que se van a poñer na iglesia, todo o que se entre na iglesia, van dando un ticket para que teña o seu permiso para poder entrar no catamarán. Unha vez que salamos da iglesia, entraremos no catamarán e entra a Virgen do Carmen no catamarán, iremos entrando hasta agotar as 120 plazas, sairemos con rumbo por fora, ao sinal faceremos unha parada ali, á altura da Meisida, botaremos esa corona de flores que se fai homenaje aos mariñeiros do Día do Carmen, dos desaparecidos. Ali botaránse eses fogos, como dixo o meu compañero Francisco, dos fogos ali do pollo do muerto de Castiñeiras, bueno, da Meisida, se me equivoquín, da Meisida, e poñeremos rumbo a terra. A presidenta da Comisión de Festas de Castiñeiras, Manolita Vidal, e a tesoreira, Beatriz Rodríguez, mostraron os seus agradecementos ante o esforzo invertido este ano para a organización destas festas. E darlle as gracias a todo este equipo que se portaron moi ben con nós, e isto para min de traer o catamarán, se é unha maravilla porque me encanta levar a Virgen ao mar. Como hai tantos anos que non a quitamos, paréceme un orgullo tela no mar o día 24, todos en procesión e ir no catamarán. Agradece todo o que fixeron por Castiñeiras, polas festas, e, bueno, invitar a todo o mundo pois, que veña ás festas, á sardiñada, á misa, á procesión, e, bueno, pois, que vamos a pasar todos en grande, unha festa sempre unha diversión, é un ánimo, é máis unha vida e alegría. Unha programación completa para unha fin de semana chea de actividades e diversión en Castiñeiras.